Moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, queremos falar de paro hoxe precisamente cando esta semana saíron os datos do paro do mes de abril, un mes de alta ocupación provocada precisamente pola estacionalidade de Semana Santa. É iso que queremos destacar, a estacionalidade de emprego que revela síntomas de grande debilidade e grande dependencia de estacionalidade de períodos concretos como períodos estivais ou como Semana Santa. Pero incluso vendo as cifras en términos absolutos, o balance do seu tempo de goberno non pode ser en absoluto positivo, na medida en que temos desde que vostede empezou a gobernar 90.000 persoas traballando menos en Galicia, 90.000 ocupados menos en Galicia, a pesar de que a cifra de parados caeu en 7.000 persoas, o cal revela que desde que vostede goberna hai 97.000 persoas en situación activa menos en Galicia. Polo tanto, unha situación que é dramática nun país que evidencia que perde poboación continuamente. A maiores disto, o emprego creado é un emprego que está baseado na estacionalidade e na precariedade. Para empezar, a primeira forma de precariedade que é a temporalidade. Desde o ano 2014, o 60% do emprego creado é temporal. Polo tanto, xente que non ten a certeza de traballar no mes seguinte, xente que non ten a certeza de cales van ser as súas condicións laborais. No ano 2014, o 21% do traballo era temporal e hoxe xa acada o 26%. Pero non é a única forma, non é o único síntoma de precariedade, tamén o é a parcialidade. Neste momento, 79.000 persoas traballan a tempo parcial, cando quererían facer a tempo completo. O exemplo das traballadoras de Bosch no sector do telemarketing, particularmente na área de Vigo, é un exemplo paradigmático de xente que quería traballar a tempo completo e, sin embargo, as condicións do mercado non lle lo permiten. Tamén no sector fixo discontinuo, hai aproximadamente 14.000 persoas que traballan como fixas discontinuas, singularmente no sector primario e no mar, e quererían traballar durante todo o ano e non poden facelo. Esta é a triple cartografía da precariedade laboral, os que teñen un contrato temporal, os que traballan a tempo parcial e os fixos discontinuos, sumados evidentemente a aquelas persoas que non poden traballar. Isto é consecuencia do modelo productivo en Galicia, dunha política do goberno que, en vez de ser política de emprego, é política de sin emprego, unha falta de política industrial absolutamente evidente e, ademais, unha falta de aposta polo I+D que xera postos de grande valor engadido. E, neste contexto, a pregunta que hai que facerse é cales son as políticas de emprego do seu goberno. E deso queríamos preguntar hoxe. Xa son públicos os datos de execución orzamentaria do ano pasado, de 2018, e volven a revelar a evidencia de todos os anos, que se deixan sin gastar centos de millóns de euros. Concretamente, no ano 2018 deixáronse sin gastar 120 millóns de euros, concretamente nas partidas de mellora de fomento da empregabilidade, da promoción do emprego, da FP de desempregados e da FP de ocupados. E a nós gustaríanos saber por que razón, con esta situación de precariedade laboral, de temporalidade, de fixos discontinuos, de xente que traballa a tempo parcial, con falta de calidade do emprego, con dependencia da estacionalidade, por que o goberno galego non gastou durante 2018 120 millóns de euros que tiña orzamentados para mellorar as condicións de emprego das galegas e galegos? Moitas gracias. Gracias, señor Villares. En Galicia, 40.000 empregos industriais. Os datos son bastante elocuentes e de quen ten responsabilidade sobre eses datos está tamén bastante claro, porque xa que se imputa os éxitos deberá de imputarse tamén os fracasos como ese de 10 anos de pérdida de emprego no sector industrial. Fala vostede da riqueza por galego e eu empecélle falando do número de galegos. Efectivamente, hai 97.000 persoas menos en activo desde que vostede está gobernando, pero se iso é preocupante, máis preocupante aínda se collemos segmentadamente esa poboación que xa non está traballando. A mocidade de 16 a 19 anos, como grupo de poboación activa traballando, desde que vostede goberna é un 71,42% menor. Pasaron de 23.800 a 6.800 persoas mozas que están neste momento traballando. Na franxa de idade entre 20 e 24 anos, desde que vostede goberna, a caída é do 60%. Isto é unha reducción de 66.900 persoas e para o grupo de idade entre 25 e 35 anos a caída é do 36%, é dicir, 127.000 activos menos. Polo tanto, a poboación activa entre os 16 e os 34 anos, que é o presente, pero é o futuro tamén, non solamente efectos laborais, senón tamén efectos demográficos e de viabilidade do país, caeu en 210.000 persoas, segundo datos da EPA actualizados neste primeiro trimestre do ano 2019.
A pregunta que cabe facerse é se con estes datos xa está xustificado que vostedes se deixe sin gastar 120 millóns de euros que estaban destinados a políticas de emprego. Esa é a pregunta que viñemos a facerlle hoxe. Está xustificado que vostede deixe de gastar ese diñeiro? Os datos que vostede deu para vostedes son suficientes como para deixar sin gastar 120 millóns de euros? Ademais é que non son os únicos datos. Este non é unha situación puntual. O ano pasado, na execución orzamentaria do ano 2017, a situación era moi semellante. De feito, no ano 2018, en relación á execución de 2017, empeoran algúns datos de execución. Empeora en 2018 a mellora do fomento da empregabilidade. Pasou de executarse do 56% ao 51%. Empeorou tamén en 2018 o diñeiro destinado para FP a desempregados, do 49% ao 48%. Iso sí, melloraron vostedes, unha grande mellora, a FP de ocupados do 7% ao 16%. É dicir, un ritmo do 7% anual tardaríamos 12 anos en executar o 100% do orzamento. Mire, vou rematar simplemente facéndolle unha proposta. Con relación a este diñeiro que vostede deixou sen gastar, 67 millóns de euros deses 120 están destinados directamente a FP para desempregados e para mellorar a ocupabilidade dos que xa o están. Hai dos sectores que están demandando dentro do emprego industrial a mellora das súas condicións laborais e se fai tanto na ría de Ferrol, na construción naval e na construción de eólica mariña, onde non hai persoal cualificado para atender as novas demandas do Astaleiro 4.0 e da eólica mariña, e no espacio de Ferrol, no espacio de Vigo, na ría de Vigo, na área metropolitana, todo o sector da automoción está demandando para o coche non tripulado, para o vehículo autónomo e o vehículo híbrido, novas formacións en FP que non se están atendendo agora en tempo real. Propóñolle que dedique eses 67 millóns de euros á formación de FP para desempregados e para ocupados para que podan ser absorbidos por este mercado de traballo que non encontra agora profesionais pola súa falta de política de emprego. Moitas gracias.